Bo día a todas e a todos. Bueno, pois como vos dixen onte, este é o vídeo para explicarvos o que tendes que facer, vale? Entón, bueno, como vedes, estou no rol de estudiante, isto se supón que é o que vedes vos, vale? A apariencia que vedes vos, e vos podedes movervos por aquí, ou tamén tendes este menú aquí que vos leva aos mesmos sitios, módulo 1, etc, etc, vale? Ben, entón, as persoas que aínda non o fixestes tendes que presentarvos no foro de presentacións, vale, como vos dixen outro día. Aquí vedes todo o que escribiron as vosas compañeiras e compañeiros, podedes responder, por exemplo, aquí, pois a min responderonme dúas persoas. Teño pendiente escribirvos, vale, pero que non me deu a semana, pero durante esta fin de semana vos darei feedback no que escribistes. E entón, para iso tendes que engadir un tema de debate, poñedes un título e escribides aquí, vale? Ben, despois, acordádevos que este é o primeiro módulo, vale? Módulo 1, e aquí están os contenidos, non? Neste icono é como, digamos que é o libro de texto, non? Vale, entón, o que tendes que facer para a semana que ven é, no apartado da gramática tendes que facer o das relative clauses, vale? E ler isto de can language change your character, vale, relative clauses, can language change your character, vale, e se vos dá tempo, pois mirar a parte que pon writing, vale, pero o que sí que é obligatorio é que xa o tiñades, agora hai abertas máis cousas, xa o tiñades que ter feito para a sesión anterior, é participar nestos dous foros, vale? Ben, e o que é obligatorio agora mesmo é participar nestos dous de aquí. Son moi sinxelos porque simplemente neste escribir unha frase relativa e aquí dar a vosa opinión de how learning languages shapes the way you are. Vale? Isto é o que tenedes que facer. Entón, resumindo, a xente que aínda non o fixo tense que presentar no foro de presentacións. Aquí, en Nature, tendes que ir a Listening and Grammar e ler o que é das frases relativas, isto de can language change your character, e se vos dá tempo mirar o do writing, vale? E os que non nos fixeron, pois escribir algo nestes dous foros, e o novo é escribir algo nestes dous, vale? Veña, I'll see you next week!